En Vilanova dos Infantes, na provincia de Ourense, todos os 15 de setembro celébrase a festa da Virxe do Cristal. Na semana precedente celébrase a novena no mesmo Templo do Cristal e o día final, cumplindo cun vello voto feito pola feligresía, a Virxe sae en procesión dende o santuario á praza do Burgo de Vilanova para retornar de novo ao campo da festa onde se celebra a misa maior. Nos días previos ao día grande da festa, un grupo constituído tradicionalmente por mozos danzantes do gremio de artesáns e que na actualidade está composto por mozas preparan as danzas que se realizarán durante a procesión e, de novo, ao rematar a mesma. Estas 8 danzantes colocaránse en 2 filas enfrentadas formando 4 parellas. A parella de adiante recibirá o nome de guía e a do final contraguía. A danza do trenzado, unha das habituais en Galicia, ten en Vilanova a característica de que o mastro leva unha boneca na parte superior que levanta as mans cando tira do cordón unha das persoas que o suxeita. As veciñas fálanos do arco baixo o que pasará a Santa no seu encontro con San Roque e San Sebastián. Fíxose sempre como unha donación que se fixe ao pueblo unhos veciños de aquí. E agora, todos os anos, por o día 15 do Cristal, montase o arco para venerar a Virgen. Despois facemos unhas alfombras florales que se fan no que é chamada Parra do Vicas, por onde pasa a procesión e vai acompañada con antorchas. É unha cousa que fai a Asociación Juvenil e os demais, os do pueblo, participamos. E aparte de todo isto, intentamos que Vilanova vaya para arriba e entre un grupo de veciños estamos ajardinando as zonas que vemos máis deterioradas e, bueno, coa axuda de veciños, axúdanos un poquinho tamén o ayuntamiento e pouco máis. Antiguamente por aquí, por esta calle antes todas eran bueno, era agua e pedras, non estaba asfaltado. Entón por aquí pasaron ca procesión cando houve a época da cólera, houveron a cólera aquí, bueno, estaba todo afectado, e foi cando sacaron a Virgen alrededor do pueblo e traxeron por aquí, por a Parra do Vicas, que se chama Parra do Vicas. Entonces, desapareceu a cólera. A 9 da mañá estábamos aquí, empezamos primeiro a marcar, e depois a rellenar, a facer figuras con plantillas, e facendo todo isto hasta mediodía, que comemos todos xuntos aquí, nos xuntamos e terminamos a mediodía. Este é o gorro dos danzantes. Que por certo está bastante logrado. Esta mañán aquí, co sol que che pegaba, xente maior e 2 nenos ou 3, pois fíxose bastante difícil para facer isto. Se non hai quen che regale flores, pois recurrimos a isto, a teñir o serrín, que ahora hasta non se poden facer cosas con serrín, porque o serrín vale un saco 50 euros. Xa está todo preparado no campo da festa. Os fieis asisten á última misa antes da procesión. De todas as parroquias veciñas acude xente cos seus estandartes para acompañar a Virxe no seu traxecto. Unha vez rematada a novena, cumplindo co voto feito pola feligresía, a Virxe sae en procesión dende o santuario á praza do Burgo de Vilanova para retornar de novo ao campo da festa onde se celebra a misa maior. Saindo do templo, a procesión continúa o seu percorrido atravesando a estrala para dirixirse a Vilanova. Un pouco despois, subindo pola Barronca, di a tradición e aseguran os fieles que o manto da Virxe muda de color.
En Vilanova, músicos, danzantes, o coro parroquial e algúns veciños e veciñas agardan pola chegada da procesión para recibira. O redoble da caixa anuncia a chegada da Virxe do Cristal. A súa comitiva dará a volta a Vilanova ata atoparse debaixo do arco floral con San Roque e San Sebastián. Os dous santos inclínanse diante da Virxe e, como así fosen uns fiéis máis, ríndenlle veneración. Cuidado, caballo. O coro parroquial entoa, como todos os anos, dende un dos balcóns da praza de Vilanova, un canto á Virxe do Cristal. ¿Estás cansada? Bueno. Mortal,
O son da gaita e do tambor anuncia que chegan as danzantes para presentarse diante da Virxe. A praza énchese de silencio expectante. O repenicar do tambor e o alento da gaita anuncian a chegada das danzantes. Avanzan en compaña co paso firme e acompasado, vestidas con cores vivas que brillan ao sol. Ante a imaxe da Virxe, a danza convértese en ofrenda. Cada xiro, cada reverencia é unha pregaria feita en movimento. O pobo mira, recoñécese nese ritual antigo e acompaña co corazón o ritmo que nunca se perdeu. A danza non é só baile, é devoción, é identidade, é memoria compartida. Comeza a danza dos paus. Cada danzante leva na man 2 paus de madeira. O primeiro golpe é solemne, case ritual. Logo o ritmo acelera, marcando a cadencia co tambor e a gaita. O repenicar da madeira enfrontada resoa pola praza, enchendo o espazo dun eco seco e poderoso. Os movementos son sincronizados, adiantan, recúan, crúzanse entre sí. Os paus baten uns cos outros, mais tamén contra os da compañeira, como un diálogo rítmico que require precisión e confianza. Hai forza e hai beleza na dureza do golpe, na elegancia da volta, na complicidade dos corpos que non rompen o compás. A danza dos paus non é só espectáculo, é un xogo antigo de resistencia e unión, un recordo de tempos en que o baile era tamén aprendizaxe e defensa.
Chega o intre da danza do entrelazado. As danzantes fórmanse arredor do pou central fitando as cintas de cores que penduran del. Ao son da gaita comezan a avanzar en pasos medidos, unhas en sentido horario, outras en sentido contrario. As cintas, recollidas nas mans, van cruzándose e tecendo arredor do pou un debuxo xeométrico de cores vivas. Cada xiro é unha peza que encaixa, cada movimento un fío que constrúa a trama. O entrelazado convértese así nunha metáfora da vida comunitaria, individualidades que se cruzan, que se encontran, que se entretecen para formar unha unidade fermosa e compacta. O público contempla en silencio como o pau central se envolve pouco a pouco nunha tea multicolor. É a imaxe da unión, da armonía, do labor compartido. E cando a música detense, as cintas recóllense de novo, liberando o pau, como a quen desata un segredo guardado só para a festa. A música baixa e o ritmo faise máis sereno. As danzantes colócanse fronte á Virxe e o movimento detense por un intre. Chega o xesto derradeiro, a reverencia final. Unha inclinación profunda, solende, coa que a danza se transforma en ofrenda. As danzantes abren a roda de novo e a praza enchese outra vez de movimento. Agora os pasos fanse máis áxiles, máis alegres, como se o corpo respirase despois da tensión do tecido. O compás marca entradas e saídas, cruces e voltas que debuxan figuras no chan da praza. É unha danza de celebración, de ledicia compartida, que convida a todos a sentir que a festa continúa viva.
as danzantes acompañarán á Virxe durante todo o percorrido da procesión para finalmente repetir as danzas diante da Igrexa do Cristal. O percorrido é longo e elas fano varias veces arriba e abaixo, pero todo esforzo paga a pena por acompañar a Nosa Señora. Cuidado. A procesión avanza entre cánticos e pasos medidos ata chegar á campa. Aí, baixo o ceo aberto e aproveitando as sombras das árbores, a comunidade xúntase de novo, unida pola fe e pola tradición. A imaxe da Virxe repousa no altar, é o intre da misa o momento máis solemne da xornada. O son da música silencia e no seu lugar érguese a voz do sacerdote guiando as pregarias compartidas. O pobo acompaña en silencio co respecto dun rito que atravesa xeracións. Na campa, a espiritualidade mistúrase coa festa. É a síntese da celebración, fe, memoria e identidade vividas en comunidade. No, Andrea, ¿por dónde fue? Bueno, que miremos a nuestra madre. Vamos a mandar ese... Cuando llegades a besar. Roguemos al Señor. Incluso puede ser considerado por todos. Finalmente, as danzantes executarán unha vez máis as danzas diante da Virxe e dos asistentes. O acto rematará coa procesión entrando de novo na igrexa e o momento no que se lle ofrece a imaxe da Virxe do Cristal aos fiéis para que poidan venerala en persoa. E como en todas as romerías galegas, a música, o pulpo e a ledicia serán o remate final desta festa ata o ano que ven.